Ola youtubeiros e youtubeiras, son Sabela da produtora audiovisual Illa Bufarda e hoxe imos vos aprender a editar con Shotcut. Nós sempre dicimos que editar é como facer un quebracabezas, tes moitas pezas, moitos recursos, música, fotos, vídeos e o que tes é que ordenalos e poñelos ao teu gusto nunha mesa. É super importante manter unha orde dos nosos recursos antes de comezar a editar. Recomendamos vos facer un cartafol do noso proxecto e dentro facer as subdivisións para ordenar os audios, as imaxes fixas e todos os vídeos que teñamos gravados. Esta é a interfaz, abrimos a lista de reproducción, que é onde imos meter todos os nosos recursos aí un pouco ao chou, e logo a liña de tempo, que é onde imos ir ordenando todas esas pezas do quebracabezas, como dixemos antes. Abrimos arquivo e imos importando todos os nosos recursos. Imos empezar cos vídeos e abrimos. E xa están aí no noso caixón desastre, vale? Que é a lista de reproducción. Imos volver a abrir e agora imos importar os audios. Explicarvos que a interfaz é modulable, que podedes adaptala como a vos mellor se vos axeite, e tedes aquí un medidor de picos de audio, vedes? Que cando soa un audio se moven os medidores, podedelo abrir aquí, e está ben telo sempre presente, porque os audios deberían estar en verde, amarelo, e nunca chegar a vermello, porque iso quere dicir que está saturando. Entón, é un bo indicador. Empezamos co primeiro vídeo, e o que queremos é facer como unha selección do material que queremos usar para o noso vídeo final. E con esas frechiñas brancas imos dicir dende onde queremos aproveitar o vídeo e facer o mesmo ao final, con esa frecha branca, e a zona azul sería a seleccionada. Collemos o vídeo, arrastramos a liña de tempo e créasenos unha faixa de vídeo. Aquí podes adicionar máis faixas de audio, máis faixas de vídeo, as que queirades. Pero agora co que imos facer, que é moi sinxelo, imos quedarnos só con unha faixa de vídeo e cunha de audio. Aquí tamén tedes unha lupa na que podedes agrandar o espazo de traballo ou facelo máis pequeno. Imos con outro vídeo, facemos o mesmo, te detino de non sobreescribir, porque senón estades solapando o clip anterior. Entón soltade sempre á dereita. E para eliminar os espazos en negro que vos queden entre un clip e outro, botón dereito sobre ese espazo verde e xa quedan xuntos. É importante ter o imán porque é como un asistente que nos axuda a pegar os clips. Entón, se o temos activado, vai nos ser moito máis sinxelo facer unha edición continua sin que queden fotogramas en negro polo medio. Cada clip ten a súa información, se vamos a propiedades, e dende aí podemos facer que o vídeo se acelere ou decelere, xogando coa velocidade. Aí quedou máis acelerado porque lle puxen outra velocidade 3. É posible que, por exemplo, queirades só acelerar unha parte, aplicarlle un efecto só unha parte do clip. Collemos a coitela e cortamos. Neste caso, dividimos o clip en dúas partes. Entón, só lle imos aplicar o efecto de acelerar á segunda parte. Aí o tedes. E podedes alongar o clip, acurtalo, é moi intuitivo, vale? Se vos achegades ás beiras do clip, podedes manipulalo aí e facelo máis longo. A selección inicial non é a definitiva. Temos aquí unha música, a música de youtubeiros, e tamén imos coller un anaco e poñelo na faixa de audio. Queda un pouco grande, acurtamos, porque para un anaco pequeno chéganos. Sempre acordade darlle a guardar o proxecto, é super importante. O super cartafol que fixestes ao comezo, onde tedes todo guardado, tamén tedes que guardar o proxecto, porque é moi probable que pase isto, e se temos o proxecto guardado, non teremos que volver a comezar a edición dende cero. Ata logo!